Ben, bueno, bo día. Antes de máis, agradecer a vosa presenza aquí neste novo comezo de curso tanto lingüístico, no que atinxe a mesa para a promoción lingüística, como imagino que tamén político, no que ten a ver coa, neste caso, no Congreso, coa acción do BNG. Nos hoxe, a Mesa para a Promoción Lingüística, comezamos unha serie de reunións que queremos manter con diferentes forzas políticas con representación galega ou de Galiza en Madrid, visto que parece que esta legislatura vai dar, ou se van dar nesta legislatura, pasos fundamentais en relación ás linguas. Eu quería lembrar que no ano 2021 a instancias de diferentes entidades de defensa das linguas do Estado, das principais entidades de defensa das linguas do Estado, tanto de Galiza como de Euskal Herria como dos países cataláns, presentouse unha proposición non de lei que recollía diferentes puntos para a acción para aprobar no Congreso e para dirixir a acción do Goberno en relación ás linguas. Nós xa o fixemos naquele momento e reiteramos agora tamén nesta reunión que acabamos de manter. Agradecemos que Néstor Rego, portavoz do BNG no Congreso, fose un dos diputados que permitiu que se registrase no Congreso esta iniciativa, esta proposición non de lei, que finalmente contou con 3 puntos aprobados pola unanimidade das forzas políticas con representación galega naquele momento. En todo caso, eran de 7 puntos, foron 3, ficaron varios que non se chegaron a aprobar naquele momento e, ademais dos 3 aprobados, ni siquiera se chegaron finalmente a concretar. Precisamente un destes puntos dos non aprobados falaba do uso do galego en todas as institucións do Estado, incluído, por suposto, a posibilidade do uso do galego no Congreso, na acción política dentro do Congreso, tanto aí como na Unión Europea, e, ademais de outras accións que detallarei agora porque porque me parece que son moi relevantes. Nós, desde logo, en relación a iso, e acabamos de tratar nesta reunión que mantivemos, valoramos moi positivamente que se remate coa anomalía democrática que representaba que despois de 46 anos aínda non se pudese usar con normalidade a lingua propia de cada territorio no Congreso, nunha Cámara que en teoría é de representación. As linguas non podían contar con esa representación, e máis tendo en conta que aproximadamente 45% dos cidadáns do Estado español teñen unha lingua propia diferente do español. Isto, ata hoxe, continúa sen ter posibilidade de uso dentro dunha Cámara de representación como é o Congreso dos Diputados. Valoramos tamén que se estean dando pasos, e farémoslo tamén próximamente, en relación á posibilidade de uso do galego tamén nas institucións europeas, tamén algo que está vetado ata agora, mas consideramos, e iso ten a ver con esa PNL que presentáramos naquel ano 2021, consideramos que non poden parar aquí o avance en relación ás linguas. Por poñer un exemplo, no Estado español hai máis de 500 disposicións legais que obrigan o uso do español. A maior parte delas, ou máis da metade destas 500 disposicións legais, reférense a ámbitos como o do consumo, etiquetaxe, información, locucións, reclamacións, etc. Isto constitúe unha discriminación clara, na maior parte dos casos, as persoas que queremos usar o galego con toda normalidade, tamén no ámbito do consumo, que afecta a maior parte da nosa vida diaria, desde que nos erguemos até que nos deitamos. Hoxe son habituais, por exemplo, reclamacións que chegan aquí á Mesa para a Promoción Lingüística de compañías que se negan a atender a clientes polo uso do galego, mesmo en chamadas que está facendo a propia compañía, na venda de seguros, de ofertas de telefonía móvil, de gas, de electricidade, compañías que se negan a usar o galego, mesmo sendo elas as que chaman e que mesmo instan aos clientes a usaren o español, e ás veces con coaccións que son moi evidentes. Iso ten amparo por parte da normativa estatal, é unha agresión, unha discriminación lingüística consentida e amparada polo Estado. E isto é unha das cousas que deben ter fin, e que se debe poñer fin inmediatamente. Entre outras cousas porque tamén afecta a un dereito humano como é o dereito ao uso da lingua propia.
non só no ámbito do consumo, senón na propia acción directa do Estado, sobre todo en relación á administración xeral do Estado, na parte que está situada nas comunidades autónomas, aínda hoxe é moi difícil o uso do galego. Xa non falamos só de páxinas web onde en moitos casos non existe a opción de galego. Por exemplo, a hora de tramitar o carné de identidade, o documento de identidade. Ou casos de páxinas web nas que existe, tens que estar actualizando constantemente para poder obter o servizo en galego. Falamos tamén de que non se require o funcionariado do Estado en Galiza o coñecemento de galego para o exercicio da función pública. Isto é algo que as comunidades autónomas, no caso da galega, foron corrixindo na súa legislación, pero que o Estado, despois de 46 anos, ainda non fixo nada para garantir o coñecemento do galego e, por tanto, o dereito de uso da cidadanía do galego dentro destes servizos. Ou, ainda hoxe, é moi difícil en Facenda pagar determinados impostos en galego. Ou xa non falamos de multas de tráfico, porque ni siquiera temos dereito a ser multados na nosa lingua. E iso ten que ver tamén, como comentamos agora na reunión que acabamos de manter, coa acción do Estado. Ou, no ámbito da xustiza, continúa tampouco sin se requerir aos xuíces, a todos os operadores xurídicos, o coñecemento de galego para exerceren en territorio galego. Pode ser o caso dun xuíz ou unha xuíza que non coñeza a lingua galega. Calquera se decata de que isto influe claramente no procedimento judicial e que agrede mesmo dereitos das persoas que están intervindo nese proceso, calquera que fose as partes. Sobre todo, cando tanto en relación á Administración Xeral do Estado como en relación á Xustiza, o Consello de Europa se ten posicionado xa en diferentes ocasións e lle ten requerido o Estado que corrixa tanto na Lei Orgánica do Poder Judicial como na Lei de Axuiciamento Civil como en relación a toda a Administración Xeral do Estado, que corrixa a imposibilidade manifesta en moitos casos de uso da lingua propia. E máis, a Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, que está ratificada polo Estado español, di que nos procedementos judiciais a petición dunha das partes se poderá desenvolver ese procedimento íntegramente na lingua minorizada. Isto hoxe é prácticamente imposible no Estado español. Por tanto, hai diferentes accións que o Estado debe levar adiante, sendo moi positivo que se derrube xa esa barreira da posibilidade de uso galego no Congreso ou na Unión Europea. Hai moitas máis que hai que levantar inmediatamente mesmo para adaptarse á legislación internacional, como é o caso da Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas. En ese sentido, Néstor comentará agora, pero temos o compromiso do diputado Néstor Rego de manter a defensa que xa fixo na anterior legislatura destes puntos que son básicos na legislatura que comeza agora. E nos esperamos do resto de partidos tamén que actúen con claridade, porque fai falta poñer fin a todas as discriminacións polo uso da lingua propia no Estado español. E se realmente hai vontade da maioría das forzas políticas por mudar o tratamento que o Estado español está dando ás linguas, non temos dúbida de que todo isto, que son cuestións moi básicas e moi elementais, e que, por certo, en español non hai ningún problema en relación a isto, é algo que sen dúbida se levará adiante nesta legislatura co compromiso de todos e de todos. Nós, desa mesa, traballaremos tanto na acción coas diferentes forzas políticas con representación de Galiza, como con outras entidades sociais do Estado español de defensa das linguas cos que vimos traballando xa tamén de xeito habitual. Mais nada, cedo a palabra a Néstor. Obrigado, Marcos, obrigado tamén a vos por estardes aquí recollendo a información en relación con esta reunión e coas propostas
que teñen por obxectivo avanzar na normalización real da nosa lingua. Eu quero comezar por agradecer o papel que está xogando, o labor que está realizando a Mesa pola Normalización Lingüística en todos os ámbitos, con ese obxectivo da normalización da nosa lingua na sociedade e particularmente o labor de impulso en coordinación con outras entidades de Euskal Herria e dos países cataláns para que as linguas que son oficiais no Estado español pois pasen dese recoñecimento formal a unha real normalización. No caso da nosa lingua é especialmente necesario, tendo en conta cales foron e están sendo as políticas oficiais en relación con ela por parte do propio goberno galego, que mesmo do punto de vista legal pois son regresivas e que teñen un efecto que tiveron xa e continúan tendo un efecto que todos coñecemos de caída desde logo moi preocupante de falantes nos últimos anos. O que se trata é de inverter esta tendencia recuperando falantes e tamén iso se logra con unha normalización real do seu uso en todos os ámbitos, no que atinxe o motivo desta reunión aquilo que compete á administración do Estado. E son moitos aínda os aspectos que dependen precisamente da administración do Estado que teñen que ver coa normalización das linguas. Como decía o presidente da mesa, congratulámonos de que caese unha barreira que é esa prohibición que, por outro lado, era un tanto extraña porque, como é coñecido, o Regulamento do Congreso non establece lingua de uso oficial nesa Cámara, por lo tanto, a prohibición que levou, por exemplo, que a min como diputado se me cortase nas intervencións en numerosas ocasións, é unha prohibición que parte da arbitrariedade do presidente ou da presidenta do Congreso amparada na tradición, pero non na legalidade, porque, insisto, non hai nada no Regulamento do Congreso que diga cal son as linguas de uso. No entanto, a pesar da declaración que fixo a nova presidenta do Congreso na sesión de Constitución, entendemos que é bon, que é necesario, e niso estamos traballando, que se reforme o Regulamento do Congreso para deixar constancia expresa do dereito de calquera diputado ou diputada a utilizar a súa propia lingua nesa Cámara, tanto oralmente como por escrito. Quero sinalar, por exemplo, que o BNG iniciativas que presentou, e nomeadamente todas as que tiñan que ver coa lingua en galego, que rexistrou en galego no Congreso, a pesar de levaren ao lado a traducción feita por nós propios en español, non eran publicadas polo Congreso de Diputados. Apenas se publicaba unha transcripción no diario, no boletín do Congreso, unha transcripción da versión en español. Pero, a diferenza das outras iniciativas, non figuraba a iniciativa original disponível para calquera que puidese utilizarla. É dicir, tratábase de ocultar que esa iniciativa tamén estaba en galego. Insisto no tamén, porque estaba igualmente en español, até ese extremo. Iso tamén vai mudar e, desde logo, parecenos que é un avance. Ora, nós que presentamos iniciativas sobre isto, que fixemos intervencións que tiñan por obxectivo poñer en evidencia a anomalía democrática que significaba que un representante, unha representante elixida por persoas que falan unha determinada lingua non podan utilizar a lingua das persoas que os elixiron no Congreso, sempre destacamos que isto era unha cuestión simbólica e non tanto moi importante. Ten, eu creo que un valor evidente, a pesar de ser simbólica, porque onde nos queremos ver normalizada a nosa lingua realmente é na Galiza. E para iso, eu insisto, hai moitas accións que dependen do Estado. Cuestións que nos levamos ao longo desta legislatura, como de outras anteriores, desde, por exemplo, o inicio no acordo de investidura até iniciativas en determinados momentos. Eu quero facer referencia a algunhas delas, algunhas que mencionou xa o
presidente da mesa, Marcos Maceira, por exemplo, a normalización de uso no ámbito da Administración Xeral do Estado, desde páxinas web até a provisión de prazas, porque hai que insistir que non se trata de obrigar a nada, sino de garantir que os cidadáns que interactúan coa Administración poden facelo na súa propia lingua. Por tanto, do que se trata é de garantir o dereito á liberdade de uso da que tanto falan a veces outro das linguas, non? De que, para que eu poda utilizar na lingua, na miña propia lingua, coa Administración Pública, é evidente que o funcionariado desa Administración Pública ten que dominar esa lingua. Por tanto, o requisito lingüístico na provisión de prazas da Administración Xeral do Estado na Galiza debe poñerse en marcha canto antes. Exactamente igual no ámbito da Administración de Xustiza, que, por certo, era xa un compromiso da Administración do Estado que tiña co BNG e, por tanto, con Galiza. No ámbito do consumo, no ámbito dos medios de comunicación e da produción e da difusión audiovisual. Por exemplo, compromiso xa adquirido que o Goberno incumpriu e que lembraremos, aumentando a produción propia da televisión española na Galiza e recuperando Radio 4 como unha radio que depende da Administración do Estado, dos medios públicos estatais, que emita exclusivamente en galego, ou que a Corporación de Radio e Televisión Española cumpra o establecido na lei audiovisual en relación cos mínimos da nosa lingua. Quero lembrar que todos os galegos e galegas pagamos tamén a Televisión Española e a Radio Española. Pagamos eses medios e, por tanto, temos dereito que as producións culturais, en xeral, non só as audiovisuais, as culturais en xeral, que teñen que ver coa literatura, coa música, coa audiovisual, etc., estean con normalidade neses medios de comunicación públicos estatais e, en concreto, como mínimo que se cumpra o previsto na lei de audiovisual. Igualmente, en relación coa recepción das radios e televisións portuguesas na Galiza, que é outro compromiso do Goberno, por certo, unha cuestión que foi aprobada en reiteradas ocasións tanto no Congreso de Diputados como no Parlamento de Galiza como na Asamblea da República de Portugal, e que, non tanto, sigue sendo pois aínda un obxectivo, porque parece que aquilo de que coa Unión Europea caían as fronteiras, por visto deberon caer todas menos as mentais, e o Estado español segue atrincheirado nesa imposibilidade. E este é unha dos elementos que figuraban nesa PNL debatida e con 3 puntos aprobados no Congreso tamén dos diputados. E, por exemplo, tamén no ámbito da toponimia. Se non estou facendo referencia ao respeto por parte da Administración do Estado, siguen sendo frecuentes os casos de organismos do Estado, ministerios, etc., que utilizan a toponimia deturpada. Nesta legislatura o BNG presentou unha proposición de lei que foi admitida a trámite por ampla maioría, pero que decaeu por o final da legislatura en relación, por exemplo, co uso da toponimia oficial nas capitanías marítimas. Aínda a día de hoxe, as capitanías marítimas de Galiza utilizan mapas en que todos os accidentes xeográficos da nosa costa están nomeados en español, incumprindo, por tanto, a lei de toponimia de Galiza. Eles amparanse en que esa lei fai referencia a localidades e eles fan referencia a accidentes xeográficos, pero reparemos, claro, que se pode dicir a localidade de Fisterra, pero o Cabo Finisterra. Ese absurdo sigue sendo o normal por parte da Administración do Estado, insisto. Esta proposición de lei que defendín en nome do BNG no Congreso dos Diputados foi admitida a trámite, pero non foi completada a súa tramitación e, polo tanto, insistiremos ao longo da próxima legislatura recuperando
esa iniciativa e facendo que, bueno, pois haxa avances reais que ao fin e ao cabo é do que se trata. Eu quero finalizar pois reiterando o compromiso firme do BNG con todo o que teña que ver coa normalización da nosa lingua, compromiso que non só lle trasladamos á mesa, senón o conxunto da sociedade galega. E a noso que nos gustaría é que todas as forzas políticas que teñen representación por Galiza no Congreso tivesen ese mesmo compromiso. Apelamos, por tanto, a que asuman ese compromiso. Dá un pouco de pena ver como unha forza que foi, ademais, a que máis representación obtivo por o noso país, sexa a primeira que sae a anunciar públicamente que van oporse á posibilidade de uso do galego no Congreso. Reparemos no que isto significa. Non están dicindo que non vayan a utilizar o galego no Congreso. Non, están dicindo que queren impedir que os demais poidamos utilizar o galego no Congreso dos Deputados. Póndose, por tanto, a un avance que, insisto, sendo simbólico, ten a súa relevancia precisamente nese ámbito como referencial do que debe ser o recoñecimento de que no Estado español existen nacións, existen povos que teñen a súa lingua, que teñen a súa cultura e con cidadáns e cidadás que deben ter o dereito a poder utilizar con normalidade esa lingua. Por tanto, sería de desexar que houvese un compromiso firme do conxunto das forzas políticas galegas coa normalización do galego en todos os ámbitos. Desde logo o BNG teno moito